Na súa forma máis simple, a música é unha combinación de sons. Isto é a inspiración do xardín. Dende a distancia, o visitante pode observar sons expresados en forma de ondas que corren a través do xardín, sen inicios, sen fin, únicamente como sons fluindo a través do aire. A primeira onda é amarela, está feita de longas colgantes tiras de tela. Despois chega a onda laranxa, que se materializa con colgantes botellas de plástico. A onda vermella xorde do chan, está feita de madeira e paus de bambú. A onda morada, da que colgan tubaxes metálicas, ocasionalmente álzase do chan. A última onda é a liña verde, un paseo empedrado a nivel do chan.